Que tal o levas? Que tal o levo? Bueno, pois estes días así todo moi intenso, porque o feito é que a maternidade cambia a vida, tamén se cambia os ritmos e os horarios, é certo que o de non dormir polas noites pasa un pouco de factura, pero bueno, en xeral xa fui capaz de acostumbrarme a dar a teta pola noite, levantarme cedo pola mañá, vamos, que tampouco é nada excepcional o que me pasou a min, que por desgracia hai moitas mulleres que tampouco poden disfrutar da súa baixa de maternidade, non? Que porque son labregas, porque son autónomas, porque teñen uns traballos moi exixentes, non nos gusta ese marco, queremos cambialo, pero é certo que, bueno, pasa ya moitas mulleres e, bueno, tamén é importante ver os pais corresponsabilizándose. É tamén unha maneira de educar en igualdade. Eu parto dunha situación bastante diferente, claro, a túa. Despois desa interrupción da vida política que estaba centrada aí en sacar adiante o meu proxecto moi implicada, e, bueno, isto rompeuche outra vez, non? Volver a colocarse outra vez no espacio político, pois... Costache? Non, porque estou con moita ilusión. Creo que era un momento para dar un paso. Eu son consciente de que había unha responsabilidade que asumir para poder seguir sumando, e nese sentido sí que estou ilusionada. E é verdad que penso que este novo tempo o asumo con moita ilusión, con moitas ganas, porque creo que pode dar moi bons frutos. Nese sentido, estou moi contenta. Estabas aí acabando o proxecto de fin de carreira, non? Sí. Pois tens que acabalo, Sí, é a segunda vez que... No, eso tens que acabalo, Pero é verdad que desta vez xa teño prácticamente acabado. Sí? Sobre que vai? Bueno, sobre urbanismo en Vigo. Pois escribir un tratado. Sí,